Que o choco é un manxar é algo incuestionable e que aquí na enseada de San Simón dáse o mellor do mundo tamén. Por eso chegamos á Festa do Choco de Redondela, que nos seus 31 anos deleita a todos os visitantes con pratos do máis variado feitos con este cefalópodo. E apunten ben, festa do choco, non do cocho, como nun primeiro momento entendeu a artista Eva Iglesias, que malia os nervios iniciais conquistou a todo o público co seu pregón. Botei un mes contándolle a todo o mundo que iba ir dar o pregón á festa do cocho. Ademais de gozar do sabor deste produto, tamén coñeceremos, grazas a Alberto, un mariñeiro moi novo pero con gran experiencia, unha das artes de captura do choco. Hoxe, en Sopa de Festa, Festa do Choco de Redondela. Sexan benvidos. Benvidos á Festa do Choco de Redondela, é a 31 edición. Estamos encantados, seguro que vai vir máis xente que o ano pasado, que foron sobre 20.000 personas. Esperábamos a todos. Organiza o Concello de Redondela, a Asociación de Empresarios, vades a parte de pasalo moi ben, degustar os chocos en moitísimas variedades, empanada, croquetas, hasta hamburguesa, con verdura, a plancha, bueno. Un orgullo para a xente de aquí de Redondela, a festa do choco. Oh, como choqueiros é un auténtico orgullo, e cada ano mellor. 31 anos organizando esta festa. Cantos máis haberá festa do choco? Pois mentras haxa choco, o sea que sempre, <laughs> sempre, esperamos todos os anos. Que ten o choco de Redondela de especial? Pois ten de especial o sitio onde se cría, onde nace, que é a Ensenada, ao redor da isla de San Simón, al lado da playa, crían alí, a ese redor, e saben diferente a calquera sitio. Pois que viva a festa do choco. Que viva, cada ano mellor, gracias. Que ten o choco de Redondela que non hai igual outro no mundo? O que o cuidamos nós, é o entorno donde vive, que é maravilloso, ese é o esencial. Clemente, ti que estás aquí cociñando na súa tinta. Eu aquí estou no facendo en tinta, sí, que é a forma máis tradicional de comelo aquí. E como se prepara para facelo na súa tinta? Que fai falla? Bueno, o produto cando é bo non hai que estropealo. Hai que tratalo solamente con cariño. Leva un rustido de cebola e a súa tinta. E despois hai un secretiño aí pequeno que é o que lle dá o toque ese especial. Cóntame aí o segredo. Algo dulce, algo dulce. Conta aí, que é, que é? É dulce, se pode botar un pouco de viño Sansón por exemplo. Hai quen lle bota tamén chocolate, pero hai un chocolate faise un pouquiño demasiado dulzón. Ou sexa, que se pode botar Sansón ou un poquiño de chocolate. Sí, porque o dulce dálle unha combinación moi boa co choco. O choque é un prato que lle gustan aos larpeiros tamén. Bueno, home, aquí non me salen de aquí. <laughs> Últimamente non me salen de ningún lado. Veñen todos aquí. Clemente, quen che ensinou a ti a facer o choco na súa tinta? Carai, eu nací nunha cociña, nunha taberna, aínda a teño, eh. O sea, que a ti as artes venche xa de familia. Sempre, sempre, sí toda a vida. En este posto, aparte daquí da súa tinta, que máis atopamos, Clemente? Pois topámonos á plancha, que están salindo moi ben. Despois topamos o que as empanadas de millo, de trigo, as fajitas que puxemos este ano. Fajitas desas mexicanas. Sí, bueno, burrito mexicano. Estas son as fajitas. Porque esto para estar nesto hai que gustar, ten que gustar, si non, olvídate. Hai que nacer para servir na hostelería, hai que servir. Si non, é como ser mariñeiro igual. Pa ser mariñeiro ten que levar na sangre, tenche que gustar. Si non é mellor que vayas á playa a bañarte nada máis. O sea, sí. Tíravos, esta festa. Home, non, é a nosa festa. Un orgullo. Como ten que ser. Esta empanada ten unha pinta. É unha pinta maravillosa, chica. Eu xa comín un cachiño aí un pouco. Ah, xa foi un cacho. Eh? Está que se chupan los dedos. Está que riquísima. Choco do Lazareto, da illa do San Simón. E o viño, non digamos, vale? Pero iso mancha moito a boca. No, pouquiño a pouco, pouquiño a pouco, pouquiño a pouco que está buena, está buena. Guillermo, cantar hai que cantar, pero comer tamén, eh? Comer é o máis importante. Estamos disfrutando aquí do choco, pero dunha maneira espectacular. Estou disfrutando de Redondela e do choco. E ti aquí xa estiveches outro día facendo que, Guillermo? Presentando un videoclip que de momento ten moitas visitas, vai funcionando, que con unha nova canción que se chama Te olvidas de mí. O ano pasado era Espera, este ano é Te olvidas de mí, a ver como vai se funciona como a outra, estou igual de contento. E ti aparte de cantar sabes mover o corpo, sabes bailar. Bueno, bailar non me... Eu como digo sempre, eu canto e vos bailades porque eu bailando non son moi boa, a verdade. Como colle forza un artista? Bueno, collo forza, pois primeiro tomando un bo choco e logo tomando sempre unha boa cerveza antes de cantar. É a trampa que teño. Cada un ten o seu truquiño. Sí, ese é o meu truquiño. E que mellor que eso, unha cervexiña fresca con choco de Redondela. Home, o choco de Redondela está sendo un espectáculo. Vamos coller kilos seguro, hoxe. Poderíamos cantar un cachiño da túa canción? Hombre, fasme... Veña, así, pero sen cervexa sen choco, así, o loco. Di algo así como... Como é? Me dejas así, sin mi corazón olvidas que fui, me dejas dolor. Me quedan silencios donde era tu voz la que susurraba que yo era tu amor. O primeiro pregón, eh? O primeiro pregón. Na festa do cocho, do choco, a ver, que non nos quedou claro. Na festa do choco en Redondela, pero temblaban unhas perniñas, eh? Estábanme temblando as perniñas, pero vouche dicir unha cousa. Xúrovos que cando subín a este escenario e empezou todo o mundo a aplaudir, emocioneime, de verdad, en serio, eh? Non quixen chorar porque dixen a mi madre, ahora si choro xa non falo nada. Pero emocioneime moitísimo e foi unha experiencia que me encantou. Impón máis isto que o plato de Land Rover? Moitísimo máis porque ti no Land Rover traballas hacia unha cámara ou hacia o público que está en plató, pero aquí tes a todo o mundo pendiente de ti, do que vas decir, do que no, e impón, claro que sí. Pero a xente estaba volcada. A verdade é que sí. É de verdade, eu quedei parva porque a xente reaccionou genial e non sei, é que non teño palabras, estou moi nerviosa. Estaba, ahora xa estou máis tranquila, pero sudei a gota, mama. E agora que toca? A mellor parte. Ahora toca ir comer o choco. Que rico está. Aínda que manche los dentes dá o mismo, pero está buenísimo. É que ela simpática, fai rir e claro, estamos esperando a que sala ela sempre. Claro. Mire, entre ela e o choco, con que se queda? Con ela, con ela. Está de máis preguntar. El love, esto. Oi, vaille oír a muller, eh? Eh? Vaille oír a muller. Pero é que a muller está loca por ela. Ah, está enamorada, dixo el. Bueno, pois eu deixo comendo choco, eh? Ala, adiós. A ver. E vai comer todo iso vostede? Quizás que non. Igual se nos facía un pouco Pero moito. teño axudantes. Pero eso de comer a empanada non mancha moito aí, a empanada de choco non mancha moito a boca. Non, despois lavamos a boca. Non pasa nada. Hai que darlle tamén ganancia.